Ola, somos os rapaces de cuarto de ESO do CPI a Picota e viemos facer unha versión dun poema de Darío Xoán Camán, que empeza así. Venceredes vós, pero nosotros temos da nosa parte os carballos de abril. As espadanas, a ouricela, o pan de sapo, as veloritas, a rá de San Antón, o vagalume, a troita, a bacaloura, o xabarín, e o corzo, o mascato, e a rula, o can, e a cadela, as roseiras, as margaridas, os carabéis, o aro, Os cabalos. venceredes vós, pero nosotros temos da nosa parte o oscuro pedregal de Arcos. a antiga pedra da Arca, as jadiñas salvaxes de lá, os verdes xuncos da Xunqueira, os aires duros do Monte Picoto, o refuxio de Pontalbeira, os cabalos bravos da Ruña, As reboldeiras augas do río Beba, a carna pedra de Casapejo, a ponte da Ponte Nova, a milenaria ponta do Guerreiro Brandomir, os nutritivos piensos alborés, as costas empinadas do Monte Ardos, os paxariños piadores do Monte de Xesto, a asolagada aldea da Fervenza, os ollos do Lobo de Corzón, as cristalinas augas de Quintáns, o eterno dolme da Parxubeira, o Monte Toseiro da Pioza. E para visitar estes fermosos lugares, Autos González. ¡Orgulloso!